Os responsables do Consello Comarcal do Benegá deron lectura a un comunicado oficial no que expresan o seu rexeitamento a moitos dos actos organizados polo Concello de Noia para conmemorar o 850 aniversario da entrega da Carta Pobra á Vila. Se ben amosan a súa satisfacción polas xornadas técnicas e conferencias históricas e culturais celebradas no Coliseo Noela, difiren por completo dos actos militares previstos para esta fin de semana. Sentímonos na obriga de expresar o noso desacordo e o de parte da veciñanza que así non lo expresou, co desatino, por non dicir craso erro, do goberno local de facer parte desta conmemoración unha serie de actos que se afastan do carácter histórico, cultural e do verdadeiro significado que ten este aniversario para o noso pobo, como son os actos de natureza militar e a xura de bandeira española, que no contexto actual de crise democrática que estamos a vivir non fan máis que lembrar a épocas pretéritas. Lembran dende o BNG que este aniversario conmemora a entrega por parte de Fernando II no século XII da Carta Pobra a Noia como punto dinamizador do Reino de Galicia, polo que non entenden que se celebre coa xura dunha bandeira que nin tan sequera existía. A vila de Noia recibe a Carta Pobra cun rei galego no século XII, pero o que sí que non ten perdón é que se queira xurar unha bandeira que non aparece ata o século XVIII co rei Carlos III. Os nacionalistas consideran que os actos deberían centrarse na sociedade civil que contribuiu a dinamizar economicamente a vila. Pola contra, entenden que estes actos militares e españolistas teñen por obxecto silenciar a verdadeira historia. Que o que se tiña que celebrar arredor dun acto que nace dunha Carta Pobra que nace no século XII, no século XXI, o que deberíamos estar celebrando e compartindo é con esa clase de xente que conseguiu naquel momento unha serie de valores que marcaron un antes e un despois económicamente para a nosa comarca, como son precisamente os gremios e a xente que levanta cada día e sigue representando cada día o valor da sociedade civil frente ao que queren tapar con actos militares.